A aldea de Paxariñas, un nome de amor infinito, significados de toneladas de afectos. Grazas, pois, a esta solaina viva, activa, nada virtual, a 25 anos de se construir para séculos de acción constante, xa deste presente para o futuro, que segue a facer maravillosa camiñanza na tarefa urxente de colocar dignidade no máis exquisito do noso pobo do galego, dignidade feita a lingua e a cultura na aldea, na parroquia, que todo así será dicir nación e povo. Dignidade, pois, a da solaina, normalizando nos sentimentos e nas sensibilidades, nas creacións intelixentes e emocionais, no baseamento claro da lingua galega da cultura, poñendo todo en valor de uso e así na universalidade dos povos. Os da solaina non saben da cultura en valor de cambio, nin na cotización en bolsa. Os da solaina están na autenticidade e así se construen e así nos construen. Grazas, forxadores, a todas e a todos. Grazas. Grazas aos da tribu. Esperanza, Pedro. Amigos de por sempre por estardes aquí. Grazas, en especial, permitídeme que por unha parte nomee ao patriarca nacional galego, bailador de primeira, tamborileiro maior do mundo galego, Lucho do Peto, da Baña, don Avelino Pousa Antelo. Pola outra, ao bate amigo, voz doce e acariñada, amoroso das nosas letras, do noso idioma nacional, o galego, Xoan Xosé Abello. Pola outra tamén ao primoroso mozo de Quián da Golada e da Mariña do Morraso, home de María en intimidade inmedible e irrenunciable, sentir sempre a sabor de melindres e mollo de licor café, a saber de pobo a historia, idioma e tradicións, el tan sempre disposto a facer ben, tan grande amigo noso e da solaina, escritor de tanto e por tanto, Xosé Vázquez Pintor. E xa dos cinco que teño que salientar, e xa o digo de antemán, quedanme dous, pero un que son dous, ou dous que son un, pero que forman materia sustancial desta pobo, a voz rexa de nos determinar. A notas tónicas de chamo a responsabilidade de obrar para que Galiza teña casa de seu e así xe pobo do galego, nación plena en determinación clara, e falo, pois, de Mini e Mero, de Mero e Mini, un completo dúo competente, como lles dixo Manuel María, que son dous, os cales, liberando, van por fora dos silencios dirixidos, van na resistencia e van de rebeldes sempre e irrenunciablemente na lingua galega e manifestan claramente o que vai nos seus desexos para ben comunal deste povo, o povo de galego. E tamén, diante da testemunha desa parede de Rosalía Castro, Castelao, de Avelino, Varela Buxán, Tacholas, o tío Xanete, Isaac Díaz Pardo, tamén sentados e arredor de nós Anisia, Neira Vilas, Manolo Pereiras, o escritor noso de Ouzande en Madrid, Carlos Loureiro, Baldi, ese facedor de maravilla desde a materia que nos define, o doutor Barros, galego de Cuba, e a esperanza tamén, Cristián Carvajales, un mozo da estrada, do que tuve a sorte de convivir con el durante moitos anos. Dice alumno, pero eu direi amigo de por sempre. E así de tantos máis recibides todas e todos o meu agrado e agradecemento porque viñardes aquí a esta hora de saber, a esta ágora, a estes forxadores de devoción, nesta de Paxariñas, e xa que logo para todos o desexo noso é pleno. Buxo, beleza e liberdade. Amigas e amigos, que canto merlo.